Neste vídeo imos falar de tres pares de conceptos que seguro que lembrades moi ben do primeiro trimestre, pero tamén do primeiro exame. Son aqueles que se asocian ao signo lingüístico, a doble articulación da linguaxe, e dentro do estudo da lingua como sistema e do estudo do nivel fónico, a fonética e a fonoloxía. Xa digo, son 6 conceptos que imos traballar que quero que levedes con vos de aquí para adiante e que teñades moi clariños cando comece o curso que ven. O primeiro deles, o signo lingüístico. O signo lingüístico compónse de significante e significado. Que será o significante? A parte material do signo. Que será o significado? Pois aquel contido que nos transmite escoitar ou ler ese signo. Así, dentro da palabra casa, o significante é a suma das letras C, A, S, A, se está na escrita, e, se é na oralidade, os sons que o reproduzo, a decir, casa. Que será o significado? Pois a imaxe mental que nos creamos na cabeciña cando estamos falando dunha casa xenérica, neste caso, pois, o mellor, o que pensamos é simplemente un dibuixo cun cuadradiño branco, dúas xanelas, unha portiña e un tellado vermello con unha chimenea que bota fume. Se me están falando da casa de alguén a que eu coñezo, crearase na miña cabeza a imaxe desa casa. Entón, esta é a diferencia entre significante, parte física, e significado, contido, parte conceptual. Despois, a outra parella de termos dos que vos quería falar, aqueles relacionados coa dobre articulación da linguaxe. A linguaxe ten unha primeira articulación e unha segunda articulación. Na primeira articulación, como xa explicamos na clase, descompoñemos aqueles elementos mínimos que teñen significado, é dicir, e lembrade o palabra, os monemas. Entón, por exemplo, se eu teño desfacer, des, ¿sí? O prefixo des será un monema. Por qué? Porque ten o seu pequeno significado, ainda que non sexa unha palabra completa. Se eu digo facer, sei que estou creando algo. Se eu digo desfacer, eu sei que estou levando o estado anterior aquilo creado. Entón, des significa volver cara atrás. ¿Sí? Facer un cambio ao estado inicial. Facer, desfacer. Despois, o seguinte, os fonemas. Os fonemas serán as partes das palabras que non teñen un significado propio. É dicir, dentro dese propio des podemos separar o D, o E e o S. Sons que, por exemplo, nos casos das vogais é moi fácil pronunciar por separado, E, nas consoantes é máis difícil, pero D, E, S por separado non teñen significado. En cambio, des si ten un significado conxunto. Entón, neste caso estaremos falando da segunda articulación da linguaxe e estaremos falando de fonemas, é dicir, de sons. E finalmente, os outros dous conceptos que quería traervos hoxe neste vídeo relacionanse coa lingua como sistema e co seu estudo no nivel fónico, e serán a fonética e a fonoloxía. Lembrade que estudaba a fonética. A fonética estudaba todos e cada un dos sons que se poden producir nunha lingua. A, E, X, vale? E a fonoloxía? A fonoloxía estudaba a pertinencia destes sons, é dicir, se entre eles hai unha oposición que nos permita diferenciar significados. Pertencía ao campo da fonética o estudo, por exemplo, da geada na dialectoloxía galega. Por qué? Porque se eu digo gato, digo gato, e se eu digo jato, digo jato, pero non vai haber unha diferencia de significado nesa oposición. En cambio, por exemplo, entre cova e copa, entre SV e SP, si hai unha diferencia fonolóxica entre B e P, ¿sí? Por qué? Porque desde B a SP temos un salto de significado. Esas dúas palabras, copa e cova, son exactamente igual nos seus extremos. Diferencianse por unha única letra, neste caso por un único fonema, por un único son. E o estudo deses fonemas, deses sons pertinentes, como vos digo, faino a fonoloxía.
E quedamos por aquí.